Que ganas de que chegan el que veo amor, ganas de encetar o todo. Os mantecados que mercou na plaza miña nai. Sabes, son pasteliños do calde recheos de laranja. Para aí, como que mantecados, pero non digades mantecados, en galego é mantellados. E ademais, o que mercou tua nai, dirás que son masas de follas, non? Sí, estaban a pola. Pois a mí o que me gusta é a carne. Que raro, porque na nosa casa, como case todas, o prato forte adoita ser peixe, como o besugo, acompañado por verduras. Sei que antigamente facíase vixila nesta noite aí que non se coma carne. Besugo, que peixe é ese? Non quererías dicir ollo mol. En galego dice así, non digades besugo. Se a miña avó prepara no forno un delicioso ollo mol con liscas de salmón por toques de fogo. Eu penso que vos esquecedes do máis importante. Supoño que na vosa casa, como na miña, prepararedes un rico marisco galego. Miña nai tolea polas almejas, por exemplo, e as vosas. E as vosas? Non, a túa nai tolerará polas almeixas, non polas almejas. En galego dixe almeixas. Vos que comedes das las tienes de polvo. Nos mexillóns, Miguel que tan bonito. Ben, deixade sitio e digo eu que no Nadal tamén comeredes... Si, nos na casa sempre facemos un año un cadito asado en forno de leña. E na miña casa facemos un leitón. Xa, estades esquecendo un dos momentos máis fermosos da festa, a noite vella. É a entrada á noite nova. Ben seguro que nas vosas casas todos agardan o niño, tras as 12 horas.